Era unha posición ideolóxica e organizativa tamén, no sentido de que houvese unha organización de masas o máis amplia posible e que fixese frente a todo o proceso que se preveía xa do que iba a ocorrer ca morte de Franco. Unha organización máis estructural para realmente dinamizar e dar entrada e dar posibilidade de intervención e de expresión política a calqueira persona. Eu teño un exemplo moi claro que é a miña mai, que xa era unha muller naquele momento, ela naceu no ano 13, polo tanto, xa era unha muller de idade, era unha muller viúva, era unha muller republicana e que ten o primeiro carné da NPG da provincia de Lugo. Aquí hubo como un petar na conciencia social de sectores moi grandes no país de conflitos como puderon ser as Encrobas, Baldallo, Xove, a cotas empresariais agrarias. Empezase tamén cos comités de apoio á loita labrega a falar da cuota empresarial da Seguridade Social Agraria, que era un imposto que trataba os labregos galegos como se fóramos terratenientes andaluces ou extremeños. Tiñamos que pagar un imposto que era totalmente abusivo. Nacen movimentos de mulleres que, vinculados ao antifranquismo, van a plantexar os dereitos reivindicativos que aparecen todos xa a partir do ano 76. O dereito ao divorcio, en primeiro lugar, o dereito ao aborto, o dereito á economía propia e o dereito, a través da igualdade, a participar plenamente na vida política sin ningún tipo de discriminación. No proceso da transición, tal como foi, en lugar de creba democrática, ao ser un pacto político de reforma política con participación de forzas do franquismo e de elementos sociais e incluso cadros políticos do aparato franquista, pois resulta que nesa transición tal como se deu, a Galiza non tiña peso porque quen cortou o bacallao foron moito máis as forzas conservadoras que as forzas propiamente de esquerda. Por riba, resulta que ao non existir o Partido Galeguista e non existir tampouco un goberno galego no exilio, a diferencia da Generalitat do goberno vasco, todos os fíos conductores da legitimidade histórica en Galiza romperanse, cortaranse. Por tanto, penso que esa falta de unha ponte que unise dous períodos históricos totalmente distintos, nós pagámosla tamén. Desde ese punto de vista, a decisión do Grupo de Galaxia de liquidar o Partido Galeguista e non atender as razóns dos exiliados en América foi un erro histórico de consecuencias incalculables. O Consello de Forzas Políticas Galegas entende a ruptura como unha ruptura que afecta esencialmente a propia estrutura do Estado. Nós interpretábamos a ruptura como o recoñecimiento do dereito de autodeterminación que ten o povo galego, que o noso autogoberno sexa un produto da definición do povo galego e non que sexa unha concesión por parte do Estado. O Consello de Forzas Políticas o que plantexa é que Galiza como nación ten que participar e ten que tomar a decisión de si se independiza ou si participa nun pacto federal ou confederal do Estado español. E é significativo que xa o Consello de Forzas Políticas, como tal, e non ningún dos seus membros, por lo tanto, tanto o UPG como o PSG, por falar das dúas forzas principais, e o MCG, pois optan por facer un deseño de pacto federal. E elabórase un documento que é o famoso documento das bases constitucionais para a participación da nación galega nun pacto federal de creación dun novo Estado español. As bases fixémolas principalmente Vilas Nogueira, o profesor Vilas Nogueira e eu mesmo. É táctico, é conxuntural e estuvo feito con ese tipo de concepción. Ahora, os conteúdos do Consello sí que foron os que seguiron dando vida ao nacionalismo galego despois.
Desgraciadamente, o Consello como plataforma foi efímera. No outono de 1976 deixou de existir como tal plataforma unitaria. Non tanto porque os obxectivos políticos que nos unían deixaran de ter sentido, non por eso, senón pois porque non fomos capaces de manternos unidos. Cada quen vai ás eleccións do 77, e no caso en concreto do que era o Movemento Nacional Popular era unha saída ao espazo público, unha saída temporal que nos permitía utilizar unha serie de mecanismos de divulgación aos que senón non teríamos acceso. E foi o que fixemos. E foi coido cun resultado de 20 e tantos mil votos que para nós foron moi importantes porque eran 20 e tantos mil votos moi conscientes. E que coido que son xente que sigue votando hoxe. Aquí non houve unha ruptura democrática, entón o tratamento que se fixo das distintas opcións políticas foi totalmente discriminatorio. Nós incluso tuvemos que ir ilegais aos primeiros procesos electorais, depois sin apoio económico ningún, con unha hostilidade mediática digna dunha análise nunha tese de doutoramento. Nos estamos vivos a pesar de moitos, non? Entón, bueno, isto hai que saberlo. Entón, resultados electorais, non levamos ningún susto. Nós partíamos de unha certa inocencia de como eran as campañas electorais, non tiñamos educación deso. Non sabíamos como eran todos os conflitos que nacen ou que son as candidaturas, os cartos que se necesitan, o movimento que hai que facer, os medios de comunicación, a necesidade deles. Naquele momento nós estábamos prohibidos prácticamente. E non tuveramos tempo para presentarnos diante do país, salidos da clandestinidade e de pronto unhas eleccións, e realmente non había tempo a presentarse. Cando se convocan as primeiras eleccións, as do 77, o PSG concurre como en solitario a esas eleccións. E concurre en solitario despois de non ter cedido a chantaxe internacional socialista ao que cederon os catalás, os valencianos, os baleares, etc., membros da Federación de Partidos Socialistas, e que pactaron co PSOE. Foi o único que rotundamente non pactou, ainda sabendo que se xogou do tipo, e foi unha desfeita electoral. Porque hai que pensar que naquel momento na prensa non se daba ni siquiera noticia destes feitos. Ou xe que parece que todo feito espectacular ten cobertura. Naquel momento, un grande triunfo era conseguir que unha sigla clandestina aparecese por calquer razón nun medio de comunicación. Seguramente isto trae tamén a nosa consciencia da necesidade de contar con plataformas, o que se chaman soportes de comunicación dentro do Movemento Nacional Popular Galego. E isto deu orixe no ano 77, en concreto ao semanario A Nosa Terra.